En primeiro lugar, saudar as autoridades universitarias que me acompañan nesta mesa, tamén as que proceden da Galiza, igual que a min, a Presidenta do Consello da Cultura, a Presidenta da Real Academia Galega, a todos os asistentes a este primeiro Seminario Internacional de Estudos Lingüísticos que, coa parcería das Universidades de Santiago, de Niterói e do Río de Janeiro, pois é un proxecto que apoiamos desde un primeiro momento no Goberno da Galiza, da Xunta de Galiza, para clarificar, para ajudar a situar a nosa lingua galega, o maior logro colectivo no ámbito cultural que ten un pobo tan antigo como o noso, e que busca parte do seu futuro dentro do mundo lusófono e a nosa posición tanto cultural como social como económica dentro dese inmenso mundo da lusofonía depende en gran medida de se favorecer en gran medida a proximidade da lingua galega e a lingua portuguesa ou estes conceptos que aquí se van a manexar como son o pluricentrismo ou a variación histórica das nosas linguas. Agradecer á Universidade Fluminense, a Universidade Nacional de Niterói, esta gran oportunidade e manifestar tamén a nosa intención de darle periodicidade a este tipo de encontros, sexa acá ou lá na Galiza, onde podamos seguir os nosos especialistas reflexionando e abondando sobre isto. Dicirles tamén que para nós unha gran satisfacción presentar tamén e que poida contribuir á inauguración deste seminario unha das artistas con máis relevancia agora mesmo na Galiza, que é o Xia Sencha, que creo que tamén un agradecemento, é un portugalego, un brasilego como é Sergio Thanos, que é galego, tan galego que eu descubrí há pouco que é de Niterói. Sempre pensamos que é galego. É que hoxe temos a oportunidade tamén de terlos aquí, e son os máximos exponentes desas pontes que queremos construir día a día entre a Galiza e todo ese inmenso mundo de fala portuguesa, de fala brasileira. Por tanto, nos parabéns para a felicitación a todos os membros do Núcleo de Estudos Galegos da Universidade de Niterói e tamén aos responsables de que esta maravilla tenha este gran suceso. Moitas grazas a todos.